Ola, benvidos e benvidas a un novo vídeo no que vou tratar de explicarvos un xeito de que as vosas clases virtuais sexan un pouco máis amenas para o alumnado e tamén para vos que sexan un pouquiño máis cómodas e teñades máis recursos á vosa disposición. O que vos vou ensinar aquí é como conseguir transmitir a través de webs amosando dúas cámaras. Para isto simplemente ides necesitar a cámara web do voso ordenador ou do voso portátil, que estou convencido que todos e todas tedes, e a maiores ides necesitar un teléfono móvil, que tamén estou seguro que todos e todas tamén tedes. Así que imos coa intro e xa co vídeo. O primeiro que imos facer é conseguir que o noso teléfono móvil se convirta tamén nunha cámara web. Pois ben, o primeiro paso que deberedes facer é no voso teléfono móvil, na tenda de aplicacións, vou abrir a miña, buscar Droid Cam, vale? Que é esta aplicación de aquí. Vos instaládelas no voso ordenador, eu vou aproveitar para actualizala, e unha vez que a teñades instalada, pois entrades nela. Ben, pois isto que vedes tan simple é a aplicación que deberedes instalar no voso teléfono móvil, vale? Agora vou colocar aquí unha pequena pantalla para que vexades o que teredes que facer no PC. Pois ben, o que deberemos facer no ordenador é exactamente o mesmo que xa fixemos no teléfono móvil, é dicir, buscar a aplicación Droid Cam e instalala. Eu, por exemplo, vou descargar desta ligazón de Softonic, que é un sitio que me dá bastante confianza, entón pulso, descargo a gratis, agora volvo a pulsar aquí, e vedes que nuns pouquiños segundos xa teremos aquí abaixo na parte inferior esquerda descargada a aplicación. E agora instaládela seguindo os pasos que vos indique na pantalla o voso ordenador, vale? Eu non a vou instalar porque xa a teño instalada no meu escritorio, entón voume directamente para o escritorio e simplemente o que teño que facer é, teño aquí, abrila, vale? Entón, lembrade que debedes ter o teléfono móvil coa aplicación de Droid Cam aberta e unha vez que teñades todo isto así, pulsades simplemente en Start. E como vedes, xa automáticamente o teléfono móvil está funcionando como se fose unha cámara web. Aquí estou eu, hola. Entón, nada, seguimos co seguinte paso, que lóxicamente vai ser colocar o teléfono móvil nun sitio, eu por exemplo vou colocar máis ou menos por aquí, para gravar o que fago coas mans ou o que vou escribir aquí para que todo o mundo vexa, vale? Pois ben, xa fixemos o máis difícil, que era conseguir que o noso teléfono móvil funcionase como unha cámara web. Como vedes, aquí nesta imaxe eu teño no lado esquerdo o teléfono móvil enfocando esa folla que aparece no centro da pantalla e máis o bolígrafo. E teño tamén, na parte superior da miña pantalla do ordenador, vedes que teño a cámara web, vale? Entón agora o que vos vou explicar é como facer que todo isto, é dicir, o que ve o móvil e o que ve a cámara web apareza na mesma pantalla e ademais poidamos emitir iso a través de webs. Imos ver como. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. Pois ben, conseguir o obxectivo que acabo de mencionar é moito máis fácil do que pode parecer. É tan fácil como introducir aquí OBS Studio, que vai ser o programa que imos usar para conseguilo, e descargalo. Pulsades aquí no primeiro enlace, seleccionades o voso sistema operativo, descargádelo e instaládelo no voso PC. Unha vez instalado no voso escritorio ides a topar unha icona semellante a este, entón pulsades nela para abrir o programa. Pois ben, isto que estades vendo é o programa OBS Studio. Aquí o que nos vai permitir vai ser engadir nesta pantalla que estades vendo a nosa cámara web e a nosa cámara do teléfono móvil, é dicir, as dúas xuntas, e moitas máis opcións das que podería estar aquí horas explicándovos todo o que se lle pode engadir, vale? O que tedes que ter claro é que o que vos esteades vendo aquí en OBS é o que ides conseguir que o alumnado vexa a través de webs, vale? Entón,
imos configurar esas dúas cámaras para que aparezan aquí en pantalla e máis algunha cousa máis, vale? Entón, o primeiro que temos que facer é crear unha escena nova. Eu, como vedes aquí, teño xa unha escena creada que é a que usei para gravar o principio deste vídeo, vale? Pero imos crear unha nova. Imos pulsar aquí onde neste más da esquerda e imos chamar a escena, pois, Webex, vale? Ben, pulsamos en aceptar e vedes que xa temos unha escena nova creada, que está, lóxicamente, baleira. Aquí, esta, que é o que usei ao principio, non está baleira porque, como vedes, xa ten dúas fontes. Unha fonte é esta imaxe de fondo e outra fonte é o navegador, que é o que me permite poñer aquí a captura do meu teléfono móvil, como viades ao principio, vale? Entón, imos configurar isto para que se vexan aquí as dúas cámaras web que temos agora mesmo conectadas ao PC, que son a do móvil e a webcam, vale? É moi sinxelo, simplemente pulsades aquí neste Max, agora pulsades en dispositivo de captura de vídeo e poñedes un nome. Eu, por exemplo, vou poñer, o primeiro voulle poñer webcam móvil. E pulsades en aceptar, vale? Vedes que automáticamente xa me recoñece unha das dúas cámaras que teño agora mesmo conectadas, que é a do móvil, vale? Aquí vedes que teño o folio e o boli que vos indicaba antes que ia gravar a webcam, vale? Ben, que teño que facer para que isto me apareza na pantalla, que de feito xa está aparecendo? Pois simplemente darlle a aceptar, vale? Antes vou vos indicar que aquí en dispositivo onde podedes escoller entre a webcam do teléfono móvil, que é a que se está vendo agora, ou, por exemplo, outras que teñades no vosso ordenador, vale? Eu, por exemplo, teño esta que é a miña webcam, aquí desme ver agora a min, hola, é domingo, sí, estou en pixama, non pasa nada. Entón, nada, como dicía, escollo primeiro esta, que é a do teléfono móvil, hola. Entón, pulso en aceptar, vale? E vedes que agora isto podo movelo por onde queira, é dicir, podo, por exemplo, poñelo, se quero, a pantalla enteira, vale? Máis pequeno, máis grande, é dicir, como vos queirades, vale? Isto, xa digo, se queredes que sexa, por exemplo, que vexa o voso alumnado, vale? Esperade que vou encender aquí a luz. Para que vexades como mellorou tamén a calidade da grabación, vale? Canto máis iluminedes a escena, pois mellor se vai ver, vale? Entón nada, deixámoslo, por exemplo, pois con este tamaño un poquinho máis grande, vale? Ben, aquí tamén, lóxicamente, se queredes explicar ao alumnado algo coas mans, pois podedes facer, ensinarlles calquera cousa que teñades escrita ou o que sexa, vale? E tamén, lóxicamente, imaginadevos que houbese aí detrás pois un taboleiro ou calquera cousa por aí, vale? Pois tamén podedes enfocalo sin ningún problema, vale? Se houbese aí unha pizarra para escribir, vale? É dicir, podedes mover o móvil como vos queirades e enfocar o que desexades, lóxicamente, vale? Eu xa vos digo, agora mesmo teño isto, pero podía ter calquera outra cousa enfocada, vale? Ben, agora o que me queda é engadir a webcam propiamente dita, vale? Para iso pulsamos aquí onde di outra vez dispositivo de captura de vídeo. Agora imos poñer webcam e pulsamos en aceptar, vale? Agora aquí seleccionamos a webcam e vedes que xa aparece, vale? Entón pulsamos en aceptar e isto tamén, igual que o outro, podédelo mover como consideredes, vale? Ben, así queda un pouco, pois, feo, non? Entón imos poñer unha imaxe de fondo. Seleccionamos aquí este más outra vez, seleccionamos imaxe, crear nova imaxe e buscades no vosso ordenador pulsando en examinar a imaxe que queirades, vale? Eu teño esta aquí a man, pois esta, vale? Aceptamos. E vedes que me aparece por enriba das dúas cámaras, vale? Iso é porque aquí se me colocou enriba, pero simplemente se abaixo para baixo aquí, vedes que automáticamente xa aparezo, vale? Imaginade que queredes tapar isto, vale? A cámara web agora mesmo non está recollendo unha imaxe moi boa, pero xa vos digo, iluminando mellor a cousa segura que melloraría. E nada, con isto xa estaría. Agora simplemente nos queda como facer para transmitir todo isto que estades vos vendo agora mesmo en pantalla a través de Webex, vale? Entón, nada, imos ver a ver se o conseguimos. Ben, imos entón co último paso, que sería, lóxicamente, entrar en Webex. Imos
Damos a iniciar sesión en Webex Meetings. Escribimos o correo electrónico. Vale, a min non teño que poñer contrasinal porque xa o teño guardada no ordenador. E nada, iniciamos reunión. Aquí pregunta se queremos abrilo a través do navegador ou ca aplicación. Eu vou abrir a aplicación, que considero que funciona mellor. E nada, aquí está xa, vale. Entón, que é o único que temos que facer? Simplemente, aquí en iniciar vídeo, imos ter que seleccionar esta opción que é OBS Virtual Cámara, vale, que vai ser o que nos permita transmitir directamente o que estamos vendo en OBS, vale. Como vedes, aínda non aparece nada. Por que? Porque temos que ir a OBS e aquí á dereita, onde di Iniciar cámara virtual, pulsar. E agora, se volvemos a Cisco Webex, vedes que aquí agora debería aparecer efectivamente, se pulsamos aquí en Iniciar vídeo, aí está, vale. Aí estou eu xa e tamén, como vedes, xa aparece isto con unha calidade algo mellor, non? Polo simple feito de que iluminei un foco esta zona, vale? E xa digo, é un método moi sinxelo que simplemente hai que ter unha cámara web que estou convencido que todos tedes e todas, e un teléfono móvil que tamén estou convencido que todo o mundo ten. E penso que isto é unha maneira que vos vai permitir, a verdade, é que polo menos as vosas clases virtuais sexan un pouco máis amenas, vale, con esta configuración, vale? E nada, un saúdo, espero que vos gustase, desculpademe por estar en pixama, pero que é domingo. E como este tamén é un tutorial que fixen así porque me deu unha idea un rapaz que me escribiu polo Facebook, que penso que se chama Toño, polo nick que ten, pero non estou moi convencida, entón nada, moitas grazas pola idea. E espero que vos sirva a todos este tutorial, vale? Veña, un saúdo, chao, chao.